unha situación na que unha persoa ten un sexo biolóxico diferente ao seu sentir de xénero, e esta situación cáusalle, como é evidente, numerosos prexuízos persoais e sociais, polo que entendemos que é responsabilidade das administracións traballar para mellorar a vida destas persoas. É un asunto suficientemente serio porque afecta pois, a vida, a totalidade da vida de moitas persoas no noso país. A problemática parte da raíz da propia consideración da transexualidade como unha patoloxía, como un problema ou como unha desviación sexual. A pesar de que foi modificado o DSM, pervive todavía nos manuais de saúde mental como trastorno de identidade, trastorno, ou como a disforia de xénero, como se a transexualidade en sí fose un problema, cando realmente o único problema que hai é a transfobia e a falla de medidas por parte das administracións para que estas persoas poidan levar a cabo unha vida plena como o resto de cidadáns e cidadás. Por lo tanto, a despatoloxización da transexualidade é unha meta a cadar para rematar co estigma social que sufren as persoas trans. Pero a realidade é que ese estigma e a falla de apoio da administración a estas persoas é tal que grande parte das mesmas pois, continúan sufrindo situacións de acoso, de violencia ou de exclusión social. Non? O informe da situación de persoas LGTBI nos Estados membros da Unión Europea relata a difícil situación que sufre o colectivo, pero que é especialmente delicada no caso das persoas trans, que sufren, pois, por poñer un exemplo, un desemprego de ata un 55% de media na Unión. Non? Segundo unha enquisa realizada no Estado español sobre a situación das persoas transexuais, a maioría afirmaba ter uns ingresos pois, realmente moi baixos que dificilmente constitúen ingresos suficientes para sosterse. Máis do 42% refería ingresos de menos de 900 euros, pero de esas, un 15,5% referían ingresos de 300 euros ou menos. Por lo tanto, está claro que estas persoas non poden manter unha vida adecuada. E o resultado é que moitas vense abocadas á exclusión social, sobor de todo se non teñen redes familiares que as sosteñan. Saben as súas señorías que moitos casos, por desgracia, sufren tamén rexeitamento por parte do seu círculo social ou do seu círculo familiar, co cal o desamparo do Estado tampouco se palía nin sequera no ámbito privado, quedando expostas estas persoas a unha situación moi complicada para manter a súa vida. Situación que as pode levar á mendicidade, a quedar sen teito, a traballar sen contrato, como referían, creo que un 11% das persoas enquisadas, e sen os mínimos dereitos laborais e mesmo chegar a prostituirse. Non? En torno a metade das persoas trans, segundo a propia enquisa, teñen tido que recurrir tristemente á prostitución para poder subsistir. Porque, evidentemente, non hai medidas de inclusión sociolaboral. Por lo tanto, son precisas medidas de inserción sociolaboral e garantir unhas condicións de vida dignas para as persoas trans. No ámbito da saúde, se ben remarcamos unha vez máis a necesidade de despatoloxizar a transexualidade porque non é un trastorno nin enfermidade, a non atención sanitaria e psicolóxica adecuada tradúcese en problemas importantes, destacando as depresións, influídas tamén por un contorno social no que estas persoas son excluídas e discriminadas. Son precisas unidades de atención específicas, garantir o acceso á terapia psicolóxica e a posibilidade a tratamentos médicos e cirúrxicos de reasignación de sexo. É precisa, por suposto, a saída desta condición do concepto de enfermidade, despatoloxizar, normalizar e que sanitarias e sanitarios estuden a transexualidade como unha realidade a que hai que garantir os dereitos sanitarios e non unha enfermidade que hai que paliar, que foi, como estudamos, a maior parte de nós, pois a transexualidade nas nosas carreiras. O pasado ano tivemos unha oportunidade perdida coa aprobación da Lei de Non Discriminación LGTBI de Galicia. Non? A case un ano da súa aprobación non se puso ningunha súa medida en marcha por parte do Goberno, non hai ningunha súa sola norma desenrolada a raíz desta lei, e non tivo efecto algún para a vida do colectivo LGTBI. Incluso, e como xa denunciamos no seu momento, eliminouse ata a definición de transexualidade do texto legal proposto, elimináronse as sancións, e todo foi prácticamente sustituído por meras boas vontades.
Non hai ningunha sola medida en marcha no ámbito do traballo ou da visibilización. O artigo 20 da lei dicía que se garantiría atención sanitaria de acordo a criterios clínicos. É evidente que non aceptaron ningún tipo de emenda que ampliase os dereitos ao acceso a tratamentos médicos e cirúrxicos, pero a realidade é que nin sequera con ese artigo, porque as persoas trans seguen se poder acceder en moitos casos aos tratamentos médicos e, sobre todo, aos cirúrxicos. Evitouse a creación de unha unidade específica, como si aconteceu en Andalucía coa aprobación da Lei de Transsexualidade, e votáronse abaixo as emendas que ampliaban eses dereitos sanitarios. O mesmo pasa con outras temáticas, como son a educación, a cultura e o deporte, nos que non se está a facer absolutamente nada a pesar da aprobación dese texto legal que, insistimos nese momento, xa non votamos a favor porque considerábamos que deixaba prácticamente sen efecto os termos contidos. Os estudos falan da necesidade evidente de protección por parte da administración, de apoio instrumental, de apoio económico e de medidas de apoio social. Por iso, alén das experiencias nas comunidades, faise necesaria unha legislación en o conxunto do Estado que igualen dereitos a todas as persoas trans co resto da poboación, que garanta as medidas inclusivas, con medidas concretas, con puntos que poidan ser avaliados, non como sucedeu aquí, e tamén con partidas orzamentarias que permitan comezar a traballar para garantir o acceso real a tratamentos médicos cirúrxicos, psicolóxicos, que garantan a inclusión social e laboral e o cumprimento dos dereitos laborais. Unha legislación que se faga en colaboración cos colectivos de persoas transexuais para que sexan elas e sexan eles os que comezan a ser parte do cambio das súas vidas. Por eso traemos hoxe esta iniciativa aquí, propondo a Xunta de Galicia que defenda os dereitos destas persoas, reclamando ao Goberno Central que, mediante a posta en marcha dun proceso participativo con colectivos trans e cotecido asociativo, redacte unha lei de transexualidade que despatoloxice esta condición, que garanta os dereitos destas persoas e atención psicolóxica, médica e cirúrxica precisa na nosa sanidade. A transexualidade, repito, non é unha parafilia, a transexualidade non é unha enfermidade nin un problema, a transfobia sí o é, e por iso solicitamos o amparo da Administración, o amparo desta Cámara e a mínima sensibilidade para votar a favor dunha iniciativa que o único que solicita é que se poña a traballar o Goberno Central en consonancia cos colectivos para un proceso legislativo en favor dos dereitos destas persoas. Gracias, señora Solla. Señora Martínez, tiene la palabra. Gracias, presidenta. Bueno, para empezar, hai que afirmar o que son os dereitos das persoas simplemente por ser persoas. Polo que ninguna norma, regulamentación, procedimento, actuación poderá limitar, restringir, excluir ou suprimir o exercicio do dereito á libre autodeterminación de xénero das persoas, debendo interpretarse e aplicarse as normas sempre a favor do libre e pleno exercicio deste dereito. Isto non ocurre no Estado español. En 1995, un decreto deixou fora, excluiu a atención sanitaria específica deste colectivo do Sistema Nacional de Saúde e, despois, a través do decreto 1030/2006, retirouse a exclusión, pero non se incluiu expresamente esta atención, polo que cada comunidade autónoma optou por tomar o camiño que quixo. De aí ven que só 9 comunidades autónomas teñan diseñado un protocolo de atención